Opa, xentiña da boa, como madrugades, Chegades antes que eu. Colledelo ave, pasou pola vosa casa antes que pola miña. Que pasou aquí? Bueno, hoxe tamén comida da boa, de culler. Da que quenta o corpo e alegra o alma. Engrandece o espírito. Para decir carajos está bo, moitas veces lle damos unhas voltas, verdad que sí? Pero mola, Os galegos somos así. Baixas ou subes, xa te que chegar e che importa se baixo ou subo a donde vou eu. É así, a nosa identidade, con peito de fora e con orgullo, é lo. Vinde para aquí, anda, vos enseñar hoxe, imos a facer algo que de verdad que está moi bo, con unha verduriña que non é moi coñecida tampouco. No, sí que é coñecida. O que pasa é que salimos do repolo, e salimos da berza, e salimos do grelo, e da naviza, casa de cántaro, que vos parece? Tamén é unha verdura moi rica, e por suposto imos a facer un potaxe. Estamos no tempo, apetece, tiro o corpo del, cunhos garabanzos, que temos aquí uns garabanzos que xa os teño cocidos. Eu cando cozo garabanzos moitas veces cozo demais, porque sí que é certo, na casa o humus puxose de moda. Cunhas cenorias en cru, un bastón de cenoria e o garabanzo normalmente encárgase Marga, é un prato que é moi sinxelo de facer e os nenos ca cenoria en cru encanta, lle volvelle loco. Bueno, pois estes garabanzos que teño cocidos, teño unha costela de porco, que o que fixen no carnicero dixen, oye, córtame así, o longo. Entón salen as costeliñas máis manechables. Para un guiso, de feito xa fixemos, así, xa fixemos este corte para facer unhas lentellas, porque eu na casa tamén as fago así, as lentellas con costela de porco cortada así en anaquiños, pois pola metade, en vez de as varillas largas, pola metade, queda moitísimo mellor. Pataca, cenoria, allo, loureiro, un ovo que imos a cocer para despois darlle un pouco de arranque a ese potaxe. Os potaxes xa sabedes, moitos con ovo, outros sen ovo e tal, non sei que. Imos meterlle tralla, prato único, vale? Que non hai segundo prato. Unha cebola que teño cortada en brunoas, aquí teño un chourizo para cocer, brandiño, dos ricos. Por suposto, o aroma do chourizo galego é algo único. Teño aquí un pouquiño de azafrán, comiño e pemento doce. E faltanos a guasa de cántaro, e para eso temos o gran Rafa aí, que a ver se é capaz de localizarlo. Eu creo que sí, porque fora de serio Rafa Durán. Bueno, asa de cántaro, Ráfara? Alma de cántaro. Asa de cántaro. Ah, asa de cántaro. Efectivamente. Pero iso cómese. Claro, eso que se come, non se vai comer. Bueno, non te preocupes, eu vin ata a Armenteira porque dixéronme que aquí que hai diso que ti me pides e eu son un mandado. Así que, asa de cántaro non, vostede non, non? Hola, María. Hola, Rafa. Que tal? Estás aquí mansa obra? Aquí andamos. Eu son o reporteiro Recadeiro e Xoanqui Ameixeiras, o noso chef, encargoume asa de cántaro. Moi ben, Ti pois tes aquí a temos moi bonita, ademais. Isto? Pero isto non é repolo? No, é unha variedade de berza, non chega a cerrar de todo como un repolo. Ah. Fai un pequeniño corazón no medio e o máis rico da asa de cántaro son estas follas de cor máis claro, incluídos os trozos grandes dos canos. Ten como unhas ramas así por dentro, por iso está como as asas abertas, non? Sí, de aí verá o nome. Daí, porque as súas ramas na parte de abaixo fan como se fora unha forma dunha asa. Como se colle isto? Co coitelo ou como? No, isto normalmente córtase polo pé, así, por abaixo, porque a parte máis rica son os troncos. Vale. Isto como se come? Pódela comer como queiras, fai uns caldos riquísimos porque é unha berza moi doce, pero sobre todo aquí na nosa zona con bacallau. Aquí con bacallau. O noso chef hoxe non sei como vai facela, non o sei, eu confío plenamente e sei que vai a dar boa conta dela, porque é un especialista. Seguro que como a faga está riquísimo. Ti ves o programa, non? Por suposto. Déxame coller para ensinarlle a xente todo, como é a folla da asa de cántaro. Seguro que moita xente na casa o coñece, pero eu, por exemplo, non coñecía. Xa sei que algún na casa estará se rindo, pero mira, chamame a atención a ramificación esta, o cor branco, non? Isto comese todo ou quítase? Todo. O cano tamén se lle come, unhas partes máis doces e máis sabrosas da asa de cántaro. Canto producides ao largo do ano?
pois non sei, en cabezas, que como eu levo a conta, pois unhas 80 cabezas por semana. 80 cabezas, e ata cando se estira o Ata cultivo? Noiteboa. De feito, a asa de cántaro é típica en Noiteboa con bacallau. Con bacallau. Aquí somos sustitutos da coliflor. E para que sexa ecolóxico, como se debe tratar o produto? Esta asa de cántaro, Pois, que en come, primer lugar, como se cultiva? con moitísimo mimo e moitísimo traballo, porque empezando, porque non usamos ningún tipo de pesticidas nin abonos químicos, trátase como se cultivaba antigamente. Os abonos da casa, sen usar produtos, que algunha picadiña ten de algún caracol, chico, pois se sente, aquí o único que se lle pode facer contra os caracois é pañalos e botalos fora. Claro. Non se comen os caracois aquí, non? Aquí non, teremos que dicirlle a ver se nos fai unha receta. Xoanqui, apunta, caracois para a próxima. Nós temos asa de cántaro. Vale, che? Vale perfectamente. Pois aí chas mandamos. Bueno, hai que recollelas, sí? Vamos. Veña. El manda e nos recibimos. Poñémonos a traballar, xa que xa está ben de mirar a televisión, Moito se agradece, Eu aprendo moitísimo, porque además, como se preocupa de traer, buscamos estes produtos e tal, aprendes moitísimo. Estes produtores que dá gusto escoitalos. Porque máis ou menos sabemos todos o que é unha costela de porco, non? Pero estas cousiñas e demais, inda que levan tempo con nós, e os que estamos metidos en gastronomía, as coñecemos porque estamos vestidos en gastronomía, pero sí que é certo que non se coñece tanto. Eu agradezco moitísimo, encántame velo. Encántame escoitalo. Moi ben. Aceite de oliva. Un pouquiño. Mirade, as teño aquí lavadiñas. Cortei a parte máis, o pedúnculo, a parte máis gorda, o que vemos que non se vai a cocer ao mesmo tempo que a folla. Poderíamos aproveitalo, pasa como o pedúnculo que a min me gusta casi máis que do brócoli. Me gusta casi máis co arboliño. O que é o centro, cando imos pelando e cando chegamos ao medio, aí sacamos uns liscos, e con isto exactamente igual, Collemos en lisquiños e tal, e fais exactamente igual que a folla. Ben, mirade, imos a marcar ben a costela, imos a seguir e detrás imos a embarcar ca cebola. Despois, con estes ingredientes, o ovo vai atrás porque o ovo o que imos a facer é cocelo, vai para o final, para o emplatado. Isto vai así a orden, isto de último, isto de penúltimo e isto vai polo medio. O chourizo tamén, o chourizo vai ao final de todo, O chourizo é o toque de gracia, sabes? Vale, mirade. 7, 8, 9. Temos que encendo ben. Agora, imos a marcar ben toda esta costilla. Día vamos a facela frita. A costilla, xa veredes. Xa rica. Xa veredes, xa. Ben. Se vemos que ten moita grasa e que nos solta moita grasa, agora aquí retiramos. Non tedes que papar toda a grasa e todo o aceite que bota, vale? Imos marcar esa diferencia entre a cociña que facía as nosos avós, tataravós e demais, ca actual. Unha das cousas que lle poño eu especial interés é niso, actualizar o prato. E a veces actualizar o prato non significa outra cousa que quitarlle un pouco de aporte calórico. Neste caso de grasa. Non sabedes o contento que estou que me sobre isto. Que non me entre na tarteira. Dixenlle a Santi, trae un costillar bon e tal, non sei que. E veu. É un bon mandado tamén. Pero isto vai a sobrarme para facer este prato. Mirade que peña, teño unha peña que me sobra aí. Oh, casi choro. Non me falta aquí. Seguimos. Imos adiantando o chollo. Mientras isto, o temos ao número 7. Vou coller un prato para pelar a pataquiña e a cenoria, as dúas cousas. Pois, iso que marque ben, todo ao redor, correximos de grasa, sempre o fago. Retomo, non? De que estábamos falando antes desto de desgrasar un poquinho os pratos.
todo, bueno, primeiro, porque está demostrado de que o touciño está bon, pero todos os días un cuarto kilo vale, non é? Ora temos os ordenadores, xa nos sentamos, xa non hai que hai sedentarismo, hai moitas veces hai 2 ou 3 coches por cada casa, xa non vamos andando aos sitios, polo tanto o aporte calórico que precisamos é menos. Temos que recoñecelo, xa sei que costa, pero temos que recoñecelo. O primeiro que lle costa é a mí, que son un arpeiro, son de cuidado, papo de todo. E gústame, papar ademais, gústame moito. Pero hai que dicir, bueno, a ver. Entón, por iso facemos estas cousiñas, non? Estas ideas de coller, primeiro marcamos, vale? Marcamos todo ben, iso vai a soltar a súa grasiña, e cunha culler, levantamos e tal, e cunha culler, quitamos a grasiña que vemos que hai de máis. O seguinte que imos a frixir, que necesitamos frixir, vai a ser a cebola. E a cebola, con unha cullerada que hai aí, chega, Bueno, imos a limpar, vou a lavar un pouquiño isto, sí? Costela frita, sí señor. Hai máis vida aparte do churrasco. Máis vida. Ai, eu uso moito, a costela de porco, uso a moito nas lentellas, neste tipo de cousiñas e tal. Bueno, teño hasta feito empanada con ela. E despois facela, xo fixemos aquí tamén, o de facela no forno con papel albal hasta que colla unha cor potente, despois tapala con papel albal para que abrande. E así o abrandar o que podemos facer é quitarlle o oso directamente, non? Bueno, vamos a ver como vai isto. Como o vedes vos, Como o vedes? Vale, non? Ben. Mirade, teño no 7, Non o teño, non estou a tope con el. Que vaya marcando pouquiño a pouco. Nos seguimos traballando, porque despois, unha vez que teñamos isto, vai todo prácticamente do tirón, Ben, aquí, fora. A pataquiña a cortamos en anacos de bocado, vale? Aí vai. Potaxe, jolín, falaba Rafa aí que a compañeira con bacallao. Dice, aquí cómese con bacallao. Estou imaginando o asa de cántaro con bacallao, que rico, por favor. E que ademais, o que nos gusta o bacallao, que queres que vos diga? Danos igual. O que nos gusta o bacallao, eu sempre o digo, O único que nos fai falta é un pouquiño de auga e unha tarteira. Porque o bacallao de salgado ou fresco, simplemente o vapor, xa nos vale. Xa non digo se temos un pouquiño de aceite de oliva para botarlle por riba, ou unhos chícharos e unha pataca. Pero eu cun bacallao ao vapor facemos un pincho, unha torrada, despois con 4 cousas máis, é moi agradecido. E ademais aquí en Galiza, pois temos moita cultura de bacallao, falta nos fai. Vale? Veña. Ben. Seguimos. Vou a seguir por aquí, porque despois o de poñer un ovo a cocer, se me dá tempo, o facemos, e se non, o sea, facelo vamos facer igual. Pero se non, un ovo a cocer eu creo que todo o mundo... Como vai aquí? Aquí vai en anacos longos, vou meter en bastonciños, vale? Imos facer outro corte. Así, vedes? Fagolle así, imos dando voltas para asentar, e así en bastonciños. Así e así. Pode ir en brunoise, pero apetéceme que aparezca a cenoria. A cenoria tamén é moi rica nos calquer tipo de potaxe, de guisos. Vale. Isto igual. Moi ben. A por a segunda. Ben. Así. E así en 3.
así, e así. Moitas veces falamos, non, do sonido da cociña. Nótase, eu non sei se vosotros escoitades, pero se non o escoitades aquí, na vosa casa, se prestades atención, sí que vades a escoitar como cambia o son cando tes ou non tes auga na tixola. Agora mesmo, a auga que pudo soltar esta carne desapareceu, cambiou radicalmente o son. Bueno, moi ben, eu creo que incluso con graxa acertamos, está ben. As temos torradiñas. Ben, de acordo, embarcamos ca cebola. Imos darlle aquí, así, no medio. Non precisamos máis grasa aquí, Aí. Que se vaya frindo aí, pouquiño a pouco. Dente de allo, 2 follos de loureiro, xa podemos embarcar con elas para dentro. Dente de allo, isto para aquí, a unha beiriña. Perfecto. E o chourizo vai ao final. O chourizo, se queredes, metelo agora. Podedes metelo agora xa. Pero a min faime gracia cando poñemos un guiso, cando poñemos un potaxe, que todo vai de culler, todo está moi brandiño e demais, meterlle unha parte, o mellor, así que este un poquito crocante, un poquinho diferente, non? Por eso, ás veces, pois friximos unhas follas e demais. Bueno, pois neste caso, que vamos a facer vai ser ese chourizo, imos cortalos en liscos moi finiños e imos poñelo á prancha. E despois imos poñelo por enriba, en vez de botar aquí. Por iso, usamos agora, aquí, o pemento doce. Porque se lle botamos o chourizo, eu prescindiría do pemento doce. Ao fin e ao cabo, xa ten pemento doce. O chourizo, me explico? Xogade e pensade nesas cousiñas tamén. Lembro de unha vez que tiven que facer unha receita, era un concurso. E dixeronme de... Tes que mesturar chourizo con algas no mesmo prato. Claro. E dice, joder, chourizo, co de monte, co de terra que é o chourizo, co ese sabor, non? Algas, joder. Co de mar, que son as algas, que non ese sabor a iodo, a mar, non? Como facemos? Pois mirade, é moi sinxelo, moi sinxelo. Lembro-me agora polo pemento. O que fixen foi meter as glas que desfixen o chourizo e meterlo no forno, nunha bandexiña pequeniña, a deshidratalo. Aí soltou toda a grasa, hasta que o chourizo volveuse crocante. Unha vez que tes todo desengrasado e que non ten nada de auga, volvese crocante. E con eso faz un pó de chourizo, casi, o volves ao pemento doce. Pero con máis sabor, con sabor ese afumado, non perdes o sabor do chourizo. Entón, a partir de aí, collese, lle botas ese pó de chourizo a unhos berberechos. Nada, romperse a cabeciña un pouquiño. Veña, seguimos. Ben, vedes a cor, vedes que está tomando a ceboliña, que temos xa prácticamente feita. Agora, para min, é o momento, imos facer aquí o volcanciño, aquí no medio, é o momento de embarcar co allo. Aí está. E agora nos curramos un pouquiño este allo, Traballamos aquí un pouquiño con el, nada de tiralo, mirar para outro lado, porque sabedes co que pasa co allo e con estas cousas. Liámola parda se se nos queima. Ben, xa ten o arrecendo, xa o temos. Agora, a cenoria para dentro, tamén. Aí vai. A pataca, podemos embarcar con ela tamén, non? Non credes? Eu creo que sí. Imos retirar estas cousiñas. Poñer isto aquí, isto imos lo limpar tamén. Fora e fora. Pois xa sabedes para o chourizo. Iba a chejar despois como un platado, pero bueno. Son cousas destos que vas pensando e dice, o chourizo hasta o final non o poño. Entonces, vou hasta a horta, collo o chourizo. Vai quedar moi ben. Agora, xa temos todo marcadiño. A cebola no seu sitio, o allo no seu sitio. Comezamos. Sal.
un chisco de pementa. Non quero meterlle moita aquí. Teño aquí o caldo de polo, co teño morno. Aquí teño o pemento doce, o azafrán, aí vai, e un chisquiño de comiño. Ben, perfecto. Damos unha voltiña e remexemos que vaya. Ben, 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 ben. Que rico. E agora, asa de cántaro. Ven para acá. Moi ben. Vale. Pois un fixen con bacallau, a asa de cántaro. E nada de facer, Si, ó. Dixesme aí unha idea. Ben. Listo. A vosa saúde. Que cubra así o xusto, Despois xogamos ca tapa. Se vemos que queda moi líquido e demais, o que facemos é levantar a tapa e cocer con ela aberta, de tal xeito que se evapora e así conseguimos o espesor. Cando falo disto, falo de todo tipo de guisos. É o xeito de encontrar o espesor ideal, traballar ca evaporación do líquido. Non aprendemos recetas, aprendemos a cociñar, que é o interesante. Despois as recetas salen soas. Con que? Co que temos na neveira. Con eso sale. Digo polo en serio. Estás na casa, abres a... que temos? Temos arroz, temos ovos, temos un chourizo e aquí un anaco de carne que sobrou de onte. Buah, xa temos suficiente para facer, vamos, o que queiramos. Ben, canto tempo? Pregunta de examen. Canto tempo lle deixaremos a isto? Xa temos ben fritido, pois aproximadamente unha media hora. Vai quedar a placa brandiña, vai quedar a verduriña brandiña. E os garabanzos, como os temos cocidos, con tal de embarcar con eles 10 minutos antes, vai perfecto. Mentres, vou poñer, deixame limpar isto, vou poñer a cocer este ovo nun caciño. Este piquiniño, vedes? Váleme perfectamente. E despois unha tixola aparte vou facer ese chourizo a discos. E aí sí que vamos a aproveitar 4 pinguiñas, do aceite que vai soltar, vale? Ben! Moi ben, listo, teño isto fervendo, o arrecendo xa comeza a ser importante nesta cociña. Vou baixar ben, sobre todo, os troncos aquí do asa de cántaro, que se queden aí dentriño, dentro que se vayan cocendo. Uah, que rico. Desde logo, moi rica esta verdura, A verdura en xeral, hai que saber a traballar e toda está rica. Pero destas que son xa máis tenras, pois dá gusto traballar con elas. Pídelas o corpo, A verdura máis a froita, a min, desde logo, mo pido o corpo. Vai! Ovo! A cocer. Bueno, non vou enseñar, non? No momento que levanto o fervor, xa sabedes, non? 10 minutiños, 9 minutos xa chejan, 8 minutos tamén xa chejan para cocer un ovo, porque non vou contar a historia de como se coce o ovo perfecto, porque é a 65 grados durante 90 minutos. Pero eso é outra historia, eso son para os grandes chefs, que ademais en foi Pepe Solla nunha vez, sí, nunha vez que estuve con él en Ourense,
e deu aí unha masterclass de como se coce un ovo. Fetén, desde logo temos auténticos maestros aquí en Galicia. Temos que estar moi orgullosos dos cociñeiros e da cociña que se fai aquí na nosa terra. Bueno, un chisquiño dun ollo, vale? Deixademe incorporar isto, cocer o ovo, frixir o chourizo, e se nos acabou. Vémonos aquí, vale? Na esquiniña. Despois, se falamos un ratiño máis no empratado. Agora. Douramos a costela nun fondo de aceite, rustrimos a cebola e o allo, engadimos as cenorias, as patacas, as especias, o caldo de polo e a asa de cántaro. Deixamos cocer a lume baixo durante 30 minutos, incorporamos os garabanzos e cocemos 2 minutos máis. Empratamos cuns liscos de chourizo frito e listo para comer. E listo! Empratadiño para facer prato único, co seu ovo, co chourizo... Donde está o chourizo? Pero seredes lambos, a la vai a metade do chourizo, que será para aquí? Pero vedes como son, Non exagero nada, cando digo que son uns lambos. A mí é que non me falte un anaquiño de chourizo neste empratado, que sabedes como fixen, non? Sabedes como fixen na tixola, lume baixo, queda así crocantiño e demos este sabor. Podedes botar o aceite, pero vou portarme ben hoxe. Este prato, sabedes para onde vai? Para o menda, que vosotros vos portáchedes mal. Tan grans. Un biquiño moi grande e de verdade unha aperta a todos e todas. Ata outro día. Ala, hombre, veña.